A conselleira do Mar, Marta Villaverde, achegouse esta mañá a Boiro para visitar as instalacións da planta de cocción que a Organización de Produtores de Mexillón de Galicia, o MEGA, ten en Cabo de Cruz. Alí puido comprobar de primeira man o traballo que desenvolve esta organización, unha das máis representativas do sector mexilloeiro, que integra máis de 500 bateas, a maioría na ría de Arousa. Na súa intervención destacou precisamente a importancia deste sector, un dos piares da nosa economía. Hoxe veño a visitar as instalacións dunha asociación de acuicultura que é das máis importantes de Galicia, o MEGA, que ten alrededor, conta con 500 bateas, 300 socios, e aparte de falar con eles sobre os retos e sobre necesidades, veño tamén a coñecer a planta de cocción, unha planta onde os propios produtores se involucran xa non solamente en producir un produto, o non só ouro negro, ao final é un produto moi importante para a economía galega, xa non solamente polo volumen de produción, senón tamén por toda a cadena de valor que ten, en este caso, os produtores tamén se implican en darlle ese valor engadido e a través da organización de produtores han posto a funcionar unha planta de cocción e de valorización deste produto para poder poñelo a disposición directamente dos consumidores. Agradecer a visita da conselleira ás nosas instalacións, porque creemos que é un paso importante para darnos a conocer e ao mesmo tempo para que se comprobe in situ o funcionamento das nosas instalacións e a maneira que temos de traballar nelas. Na visita titular de Mar ratificou o compromiso coa miticultura galega, líder europeo en produción e exemplo de sustentabilidade. Segundo ela, a valorización do produto nos mercados e o apoio á cadea mar-industria seguen a ser prioridades estratéxicas para asegurar a rendibilidade e o futuro desta actividade extractiva nas rías galegas.